Pois o venres, ás 8:30 da tarde, no auditorio de Gondomar, presentaremos Xardín Desordenado, que é un proxecto de varios músicos de Vigo que consistiu en poñer música a textos de poetas galegos. A verdade é que non responde a ningún protocolo serio, sino a elección de autores de distintas etapas que produceron emocións para poder musicalo. Os músicos son xente que ven basicamente do jazz, do blues, pero tamén hai música latina, hai swing, hai músicas variadas, unha acústica moi íntima de guitarras españolas, con guitarras de nylon, de corda de nylon. Quixera destacar o carácter didáctico que ten o proxecto. En ese sentido, gostaríamos muitísimo que os pais levaran aos adolescentes a partir de 12, 13 anos, é xente que vai a disfrutar moito do concerto pola música, polos ritmos, pero que tamén vai a coñecer a poetas que creemos que os poden conectar co amor á poesía, en esas edades en que logo xa se tira pa diante e pode ser unha pasión pa toda a vida. Pois este é o proxecto venres, día 23, no Concello de Gondomar, no auditorio. E moitas grazas, por suposto, ao Concello de Gondomar e ao Instituto de Estudios Miñoranos, que son uns auténticos promotores, con un enorme esforzo, por certo, deste concerto.